deixar patente a nosa indignación polo comportamento, en este caso, dunha cadena de distribución de Lidl, por ese tipo de comportamentos que levamos denunciando durante moito tempo, que creíamos que estaban erradicados, que estamos falando da venta a perdas de un produto agroalimentario, en este caso do viño, de viño albariño, que está a 4,89. Creíamos, y como vos decía, que esa práctica estaba definitivamente erradicada. Tuvemos hai un ano unha movilización parecida con outro produto de especial importancia para o noso país, que era o leite. Hoxe estamos o viño e, sobre todo, unha situación especialmente sensible, no sentido de que todos coñecedes e sabedes o problema que estamos a ter cos aranceis, cos anuncios por parte do máximo responsable do goberno dos Estados Unidos, que está generando incertidumbre e que está generando problemas no mercado, e, polo tanto, este tipo de comportamentos o que axudan é a desestabilizar un sector que é vital para o conxunto de país, para o noso país, para Galicia. Hoxe o que queremos evidenciar é que é imposible, alguén está incumplindo a lei, desde o mismo momento que un precio de 4,89 non cubre en ningún caso os costes de produción dos distintos eslabóns da cadea, e que, por lo tanto, alguén está incumplindo a lei. Con 4,89, si con unha botella de 75 centilitros necesitamos 1,07 kilos de uva, o precio que se pagou prácticamente son 3 euros, o que é a elaboración e transporte da adega, o que é o embotellado, a propia botella, o corcho, a etiqueta e a contraetiqueta, o encartonado, o transporte, a propia distribución e os marxes comerciais da adega e distribución, é imposible materialmente que este sexa un PVP que respete o que é a lei. Por lo tanto, o que exiximos é que de forma inmediata se paralice este tipo de prácticas polo dano que está facendo. Construir é moi difícil, levamos moitos anos tratando de trasladar a calidade, os viños de calidade, con campañas de promoción, invertindo cartos, todas as patas que compoñen o sector, especialmente as adegas, os produtores, pero tamén a propia administración. Loitamos para facer campañas fora e ganar mercados, e o que non podemos permitir é que se distorsione todo o traballo que se leva feito e que se banalice un produto que digo que económicamente é fundamental para a economía do noso país. E, por lo tanto, o que imos a facer é denunciar esta situación en primeiro lugar para evitar tentacións de outras cadeas de distribución que podan utilizar o viño como produto reclamo. Si ben é certo que nos tintos temos unha caída de consumo e que, por lo tanto, hai unha situación que necesita de tomar medidas para evitar que sigamos caendo no consumo e, por lo tanto, que haxa mecanismos para sacar o viño que todavía está almacenado, non hai ninguna razón que xustifique de mercado, que xustifique esta baixada de precios, esta oferta que sin duda é unha oferta reclamo para tratar de que se comercialicen outro tipo de produtos dentro da distribución. En todo caso, vamos a pedirlles hoxe que retiren, que paralicen este tipo de práctica. Nos parece absolutamente indignante e injustificado. Vamos a solicitar a Xunta de Galicia que actúe de forma inmediata. Tiña que estar en marcha un instrumento e actuar de oficio, que é a AICA galega, e, polo tanto, poñer en práctica a inspección para evitar este tipo de comportamientos e prácticas por distintas distribucións, en este caso de Lidl, e, desde logo, vamos a presentar unha denuncia en competencia para que, obviamente, se tomen medidas, porque se están utilizando prácticas ilegais de vender por debaixo do que son os costes de produción, mantendo os marxes que teñen as distintas cadeas do sector.